Ademais de compartir cuidador co IES Campo de San Alberto, o Colexio da Barquiña afronta este curso outros recortes en materia de persoal docente. O problema máis grave é a falta dun titor para o desobre de terceiro, a pesar de superar a ratio, posto que 3 alumnos desta unidade precisan de apoio específico. O BNG fíxose eco das demandas da comunidade educativa e denunciará os recortes a través do seu grupo parlamentario. No Colexio da Barquiña, o que está pasando este ano, este curso, é que, por exemplo, nunha aula de terceiro de primaria, que o ano pasado era de segundo de primaria, lle permitiron un desdobre, porque eran 24 alumnos, máis 3 con necesidades especiais, este ano aumenta un alumno e a mesma aula non lle permiten desdobrala. Co cal, están vulnerando os dereitos dos nenos con necesidades educativas especiais, pero tamén de todo o resto que teñen que mantelos en unha clase onde efectivamente non hai os recursos necesarios para atendelos. En segundo lugar, e por iso falamos do retroceso que está dando a Consellería de Educación, en segundo lugar, atopámonos co tema do coidador ou coidadora que neste colexio tiñan 2 o curso pasado e agora vense na obriga, ademais comunicado no último momento, vense na obriga de compartir un coidador co IES Campo de San Alberto. A nivel municipal, a agrupación local levará a pleno este xoves unha declaración institucional en apoio aos centros e AMPAs afectados, instando a Xunta a proporcionar os medios necesarios para garantir unha educación pública de calidade. Tanto o novo goberno municipal como o BNG acordaron levar unha declaración institucional no propio Concello para denunciar toda esta situación e o que queremos facer desde aquí é un chamamento ao PP para que deixe o PP de Noia, para que deixe de poñer os seus intereses partidistas por riba dos intereses das familias de Noia. O PP, hoxe, en comisión, decidiu absterse nesta declaración institucional